Eu penso que este país e a cultura deste país precisan dun medio que se faga atendendo ás problemáticas propias do sector cultural galego. É dicir, precisamos un medio con unha sección cultural asentada no país, que coñeza os axentes culturais do país e que non mire cara a referentes externos, que non estea constantemente comparándonos ou poñéndonos un pouco de menos con respecto ao que se fai fora, non? Nese sentido, bótase moito de menos nos medios que actualmente se editan en Galiza, pois unha sección cultural feita cos pés dende os distintos sectores da cultura galega, por xornalistas que coñezan e amen a cultura galega, que asistan e fagan críticas das representacións teatrais, que coñezan, que escoiten a música que se fai en Galiza e escriban críticas sobre os discos publicados en Galiza, que asistan aos concertos e que nos dean a coñecer esas alternativas de tempo libre e de ocio cultural que temos e que son tan ricas e que moitas veces por descoñecemento non teñen o público suficiente. Nese sentido, un medio galego feito dende Galiza pode contribuir tamén á xeración tan necesaria de públicos para a cultura galega. Eu, obviamente, desexo que dure moitos anos, que se faga con unha masa leitora importante que contribúa a sostelo e que se convirta en unha ferramenta de difusión da nosa cultura, da nosa realidade, dos problemas do país e que sirva tamén para azuzar conciencias, algo tan necesario.